encontré en o escenario unha luareida desta casa. María Carballero, boa noite. Boa noite, que tal, Patricia? Espero que me esteñas cuidando ben a jallosiño, eh? Estou no cuidando de maravilla. Desta vez que os anos pasan, claro. Pero sí, le está de maravilla, está como un chaval. Bueno. Non sei. Jallosiño, onde andas? Ai, María, que viña por aquí, a ver se veías. Estaba agochado. Botábate de menos. Que tal, María? María bueno. Carballeira. Que... Bueno, pero hoxe veño moi ben acompañada. Home, tanto. De quen ves acompañada? Veño acompañada polos meus compañeiros do Orfeón da Colexiata do Sar, que hoxe vos imos cantar a foliada de Nostián, que é unha peza que tamén estamos preparando para un evento moi especial, que son os cantares acordados, que serán o próximo día 9 de decembro, ás 7 da tarde no Auditorio de Galicia, onde actuaremos coa banda cultural de Teo. Porque é unha maneira de intentar mesturar esa tradición de que nas festas sempre está a banda e o grupo folclórico, pois por que non facer algo xunto? Todo xunto. Sí, señor, que boa idea. Pois xa está desvindo aquí un día todo xunto. Xa, agora tedes un adiantiño para que nos vaiades ver. Pois xa. Vale, tomamos nota, entón. Ah, bueno, por se acaso, igual non nos convencedes e non vos contratamos. Eu creo que sí. Home, hoxe xa nos contrataste, sou. Pois, xa feito, xa de palabra. Bueno, vamos a la que logo Lucía ten que decirnos cousas dos rapaces do Nicet, vale? Aí quedamos, coa Colexiata e Corfeón. Vámonos de foliada. De foliada. Con... Colexiata do Sar, gracias María, encantado a todos. Gracias por ir.